O compromiso coa construción dunha sociedade máis xusta pasa pola acción voluntaria. Así o entende Obra Social Nova Caixa Galicia, que traballa na sensibilización da cidadanía sobre a importancia do voluntariado. E adaptándose aos tempos nos que estamos, que mellor xeito de facelo que a través da rede. Socialia é o programa de Nova Caixa Galicia para apoiar as entidades, o terceiro sector de acción social. A primeira medida que puxemos en marcha foi o portal socialia.org, que agora mesmo é un portal ao que están asociadas máis de 2.000 ONGs, o 60% de Galicia, e que recolle a actualidade do sector e calquera noticia que poida ser de interese para as entidades. E vinculado a Socialia, outro portal web, Solidarízate, complementa a actividade de fomento do voluntariado. Neste caso, dirixido a todas aquelas persoas que teñen inquedanzas solidarias e non saben como canalizalas. Solidarízate propón máis de 170 actividades como doazóns, acollidas puntuais, compras ou viaxes solidarias. Son públicos distintos, un público máis especializado con contidos máis técnicos a través de Socialia e o público xeral a través de Solidarízate. Porque calquera pode ser voluntario e contribuir á mellora da nosa sociedade. Yo llevo haciendo voluntariado en Azcor 3 años y medio aproximadamente. Yo entré en contacto con la entidad porque estudié integración social y un trimestre de prácticas las hice en la fundación. Entonces, pues fue mi primer contacto con los chicos, me gustó y me quedé de voluntaria con ellos. A Fundación Azcor é unha das máis de 2.000 ONGs que se atopan na plataforma de Socialia. Para esta entidade que traballa con persoas discapacitadas, a colaboración voluntaria é fundamental, xa que grazas a ela pode desenvolver un servizo de ocio variado e de calidade. Consideramos que o voluntariado é unha ferramenta moi interesante, ¿no? De forma para a integración, para axudar a xente nesta situación, ¿no? Con voluntariado podemos facer moitas cosas que o mellor de outra maneira non poderíamos facer, ¿no? Unha das claves do funcionamento do voluntariado na Fundación Azcor é a flexibilidade que se lles ofrece ás persoas que queren colaborar, porque o voluntariado ocupa un oco que queda libre e este non é igual para cada persoa. Nosotros damos mucha facilidad a los voluntarios, entonces las formas de colaborar son diversas. Entonces tenemos desde las personas que, como Carla, que acabamos de verla en la clase de cocina, se puede comprometer a un día concreto, en una hora concreta, a otras personas que por sus actividades de la vida diaria no se pueden comprometer de la misma manera, pero sí participan en actividades de fin de semana o incluso en actividades de campamentos porque les cuadra en su periodo de vacaciones o escolares o laborales. No me roba tiempo porque yo no tengo ninguna obligación, lo hago cuando puedo y me apetece. De hecho, a veces hay actividades que a lo mejor no me apetece demasiado hacer y no me siento obligada a hacerlas. Parécenos que é algo que é importante difundir porque hai moita xente que ten inquedanzas para participar pero non sabe como, entón aí é un pouco onde nós pensamos que podemos xogar un papel importante en difundir esas demandas e que cheguen a canta máis xente mellor e as ONGs servirlles de canle para que poidan atopar xente interesada en colaborar con eles como voluntarios. Plataformas como Socialia e Solidarízate facilitan o contacto entre organizacións solidarias e persoas interesadas en facer voluntariado, ofrecendo unha busca de actividades e entidades organizadas por provincias, por temas ou por actualidade. Nosotros pertenecemos a la base de datos de Socialia, ellos nos publicitan todos los eventos que nosotros organizamos y cuentan con nosotros para todos los eventos que ellos organizan. Siempre han contado con nosotros, estamos muy contentos de esa colaboración. Na súa vontade de sensibilizar a cidadanía sobre a necesidade da acción voluntaria, fai 2 anos Solidarízate organizou unha exposición a pé de rúa coa finalidade de facer visible o traballo das persoas voluntarias e invitar a cidadanía á actuación solidaria. Fai 2 anos fixemos a exposición Solidarízate que estivo nas principais cidades galegas e precisamente o que tratou foi de difundir exemplos de colaboración voluntaria de persoas de todas as edades, nivel de formación, nivel de dedicación. O que quixemos demostrar é que calquera persona, independentemente de todas estas condicións, realmente ten un oco. A cuestión é saber cales son os seus intereses, o tempo que lle pode dedicar, e sempre hai unha posibilidade de encontrar un espazo para a participación.
Yo creo que el voluntariado no tiene una edad determinada, sino simplemente un interés. La ventaja que tiene ser joven es que estás más disponible para las actividades. As persoas maiores somos as persoas que precisamente pola nosa experiencia máis podemos depositar nas generacións que veñen detrás. Si tienes poco tiempo, pues le dedicas poco tiempo, y si tienes mucho tiempo y te apetece y quieres trabajar, pues le dedicas máis tempo. Sempre é un traballo moi flexible. Eu traballo polas mañás e dispoño prácticamente de toda a tarde e incluso algunha noite para poder colaborar coa xente. Mi contacto con los chicos fue súper positivo. Para mí, sobre todo, ya no solo el apoyo que les pueda dar a ellos en las actividades, sino lo que ellos a mí me aportan. Para mí hoy en día es como un grupo más de amigos que tengo, con los que quedo los fines de semana que puedo o que no me surgen otras cosas, para hacer actividades y cosas con ellos. Los veo como un grupo más de amigos. A verdad que é unha maravilla, para nós son todo, sobre todo no servicio de ocio, ¿no? E despois, aparte, pues, bueno, son xente que realmente pues, ven porque quere e fai cosas que lle apetece facer. Teñen unha implicación enorme, unha motivación enorme e é unha maravilla para moitísimas cosas. A través da plataforma web Socialia e da súa extensión no programa Solidarízate, Obra Social Nova Caixa Galicia quere deixar claro que todo cidadán pode atopar unha fórmula de participación social compaxinable coa súa vida. Para facilitar a búsqueda da proposta perfecta, máis de 8.700 persoas reciben no seu enderezo electrónico os boletíns quinquenais que dan a coñecer as diferentes ofertas solidarias nas que é posible colaborar. Nós sabemos que hai moita xente que ten esas inquedanzas e o mellor non está aínda madura para ser voluntaria, pois tamén queremos facilitarlle outras opcións, como pode ser estas propostas solidarias, que si sirven para introducirse, para poñerse en contacto con unha entidade e a partir de aí, quizáis, co tempo, chegar a ser voluntario. E así, pouco a pouco, as ONGs e entidades de acción social tamén van logrando que nos seus programas a actividade voluntaria sexa cada vez maior e se compre de maior calidade. Llevamos muchos años ya, bueno, bastantes vinculados al programa de voluntariado y realmente pues tienes épocas, vamos a decir, mejores y otras peores, y ahora mismo pues se ve el fruto de todos estos años de trabajo y tenemos pues actualmente como unos 40 voluntarios en plantilla. Algunos con una participación mayor, otras menor, pero que siempre hay una fidelidad y una continuidad en la labor voluntaria. Son muy agradecidos, todo te lo agradecen. Para mí el estar con ellos ya es una satisfacción. Llegar a casa después de pasarme un día con ellos, por el simple hecho de haber pasado el día con ellos, haciendo lo que sea, ya llego a casa muy llena, pero muchísimo. Nos pensamos, porque así tamén o pensan a maior parte das ONGs, que o voluntariado é fundamental, forma parte da propia esencia das entidades, é unha maneira de facer partícipe a comunidade das actividades que desenvolven, unha maneira tamén de canalizar a solidaridade dos cidadáns. Sobresaliente para los cocineros. Que sirva isto un pouco para reivindicar tamén o papel do voluntariado na sociedade, non? Un pouco pues, por ese altruismo e por esas ganas un pouco de transformar e de axudar que creemos que é interesante, ¿no? Que hace na sociedade. Os invito a que lo probéis, porque no es decirlo, es vivirlo, sí. Nos estamos encantados e aparte, pues, bueno, es que fan un traballo estupendo. Cunha breve pero moi intensa historia tras de sí, Solidarízate quere transmitir unha mensaxe aos cidadáns. Por pouco tempo que teñas, sexa cal sexa a túa identidade, profesión ou coñecementos, hai múltiples formas de colaborar, porque facendo voluntariado podes axudar a cambiar o mundo. Amo a Pipi Calzas Largas por ser tan irreverente, a la pluma y al papel del que cuenta y da emociones, al sonido de las voces que jamás dicen mentiras, a los que quieren ser niños durante toda su vida. Amo al ecologista, amo también al altruista, amo al máximo respeto, amo a los que aman la vida, a quien da su corazón, a quien no le puede el orgullo, a quien cuida a su alrededor.
quien quiere cambiar el mundo.